Presentámoslles Segredos do Arquivo, o podcast onde descubriremos o oculto, o ignorado, o que se esconde entre os documentos que se conservan no arquivo do Reino de Galicia. Segredos do Arquivo abrirá un cofre do tesouro. Os documentos que temos son xoias valiosas que están a esperar a ser descubertas e apreciadas. Contanos unha historia, unha situación, unha catástrofe ou unha festa, pero temos que asomarnos a eles para ler o que teñen que dicir. Eu son Charo, arquiveira neste centro, e prestareilles a miña voz para que poidan ser coñecidos e valorados como fonte histórica e patrimonio cultural de todos. E que é un arquivo? En primeiro lugar, e no noso caso, un edificio situado no Xardín de San Carlos da Coruña, que contén no seu interior 25 km de documentación. Imagínense cubrir a distancia que hai entre Padrón e Santiago coas caixas que conservan documentos xudiciais, económicos, eclesiásticos. E para que serve? Pois sobre todo para conservar a nosa memoria e concienciar ao cidadán do seu incalculable valor. Pois sí, incalculable, porque do mesmo xeito que a Gioconda, os documentos que aquí se conservan son únicos e a nosa misión é desvelar os seus segredos. Así que, se lles parece ben, imos comezar este proxecto de difusión para que esta institución creada no século XVIII entre con paso firme no século XXI.